Pois hoxe vamos a ver o simbolismo de símbolos e o mito de Tristán. Este herói é un herói que, aínda que nas versoes moitas veces aparece como tan melancólico, tan triste, é o propio nome de Tristán, que parece como si fose un... A ver, como se dice a expresar en español, é un pupas, en portugués é alguén que está sempre a lamuriar e demais. Non é exactamente así. O sea, Tristán é a personaxe considerado máis valoroso de todos os cabaleros asociados ao ciclo de Arturo, junto con Lancelot. O sea, tanto Lancelot como Tristán son os perfectos cabaleros. Na súa coraxe, na súa audacia, na súa inteligencia, na súa moralidade, a pesar do destino fatal que vive Tristán. E a imaxe dos textos é unha imaxe dun caballero extremamente viril, non medio afeminado, porque moitas veces aparece medio afeminado. O sin coraxe, non? Sin coraxe, sí, indefinido. Mas na versao medieval é unha versao onde ele é moito viril e ao mesmo tempo é moito sensível. O sea, reúne en certo modo as dúas grandes forzas da alma da natureza, non? Por un lado a vontade e ao mesmo tempo a sensibilidade e a capacidade de facer música, de armonizar, de entrar na alma da natureza. Só que a imaxe que moitas veces se transmitió é que era indeciso, que era... E non é así, non é así como aparece na versao literaria. Quizás a propia obra wagneriana teña feito que fique un pouco iso, aínda que na obra de Wagner tamén non aparece así, aparece como un herói dunha grande forza interior, só que está fadado. A palabra fadado define perfectamente a Tristán. Tristán é un herói fadado, o sea, está sometido ao destino, o destino o arrastra. Entao, en certo modo, Tristán é o herói do amor e é comparado con Lancelot. O sea, há ainda imaxes na antigüedade onde representan os dois casais, ¿no? Tristán e Isolda e Lancelot e Ginebra. E os dois como cabaleros perfectos. Há unha cena ainda onde Lancelot ia visitar o túmulo de Tristán e Isolda, que fican en dois túmulos juntos, e acompañado de Ginebra ya no final, ya ainda cando o rei Arturo tiña morto. O sea, há vínculo entre estes dois heróis. O propio Wagner quiso establecer un vínculo entre Parsifal e Tristán. Nos vimos Parsifal o outro día e identifica, en certo modo, a Tristán con o rei ferido, o sea, con Anfortas, con o rei do Grial ferido, ¿no? Que non superou a proba de Kundry, ¿no? Que ya vimos a semana pasada. E aínda él quería introducir no último acto unha visita de Parsifal ao túmulo de Tristán. O sea, que Parsifal visitase o túmulo de Tristán antes de retornar a Monsalvat, ao castelo do Grial. O sea, que há moito vínculo entre estes heróis. Há varias versoes. Se diz que as lendas, o sea, a origen de toda a raíz son unha serie de lendas celtas, galesas, mas onde primeiro se encontra, onde se extende o mito, a historia-mito de Tristán e Isolda, é máis no norte, na Bretaña e no norte de Francia. Se diz que há unha personaxe que é Tomás de Bretaña que tería compilado unha serie de lendas, ou el tería a vista un original que se perdió, e el fez a primeira desenvolvimento das fazañas, das historias, do romance de Tristán. E depois Godofredo de Estrasburgo, usando este texto, o va a divulgar moito máis e a partir de aí já entra no ciclo artúrico e moitos outros autores, a partir do século XII, o comenzan a tratar. E aparecería entao no que chamamos materia de Bretaña, que son toda a compilación
de todos os textos asociados, un resumen asociado ao ciclo artúrico. A materia de Bretaña estaba a materia romana, a materia creo que era grega, e a materia de Bretaña. O sea, de Alessandro Magno, a romana e a de Bretaña. E finalmente ya Tomás Malory, que estamos a falar do século XV, final do século XV, el o vai introducir tamén asociado na súa obra da Morte de Arturo. A Morte de Arturo, unha obra monumental e é unha especie como de resumen de prácticamente todo o que había. O sea, que finalmente a vida e fazañas e aventuras de Tristán parten de unha serie delas, mas depois se va expandindo máis e máis, e chega un momento que todo unha árbore, ¿no? de historias. Por exemplo, en algunhas delas, el entra na corte do rei Arturo como caballero da tabla redonda, mas na versións originais non. O sea, eso é a posteriori. E há moitas aventuras, moitas adversidades que vense que non estaban nos textos originais. Nos principios do século XX, un autor, un tal Joseph Bédier, que era un lingüista francés, se pasou moitos anos da súa vida a compilar todo o que había nos textos originais, eso é especialmente no de Tomás de Bretaña, no Godofredo de Estrasburgo, e facer de forma un pouco máis moderna, un pouco, nada máis, e en prosa, o sea, pasar a poesía a prosa. E o texto é simplesmente maravilloso. Eu li esta semana, eu tiña ya lido cosas de Tristán e bueno, a obra de Wagner é unha das miñas obras preferidas da historia da música, mas nunca tiña lido a obra de Bédier. Tuve a fortuna e a oportunidade de ler a unha semana e media e é verdadeiramente increíble. Recomendo, dos libros máis belos que li na miña vida. O sea, dos libros máis belos, máis ben escritos, máis deliciosos de ler, prácticamente do que há na historia da literatura. Entón, eu recomendo porque está en portugués, há unha tradución ao portugués da obra de Bédier. Si ven en Amazon Tristán e Isolda ou Tristán e escriben Bédier con B de Barcelona, B-E de España, D de Dinamarca, I de Italia, E de España e R de Roma, por exemplo. Se escriben iso, se van a encontrar con un texto que é fácil de conseguir e ainda se pode conseguir en... Claro, eu conseguí un link en PDF, se pode conseguir en PDF facilmente. Mas ben, sea en libro, sea en PDF, é unha obra que merece a pena ser lida. É verdadeiramente formidable. A historia de Tristán, a básica, pois depois há varias versións. Está tamén un autor que chamase Beroul, que é dos máis antigos, que introduce variacións moito diferentes. Mas, moito basicamente, a historia, ele é fillo dun rei e a mae morre de tristeza, justamente depois de dar a luz a ele. Ele depois é raptado, non sabe que é fillo de rei, finalmente termina na corte, depois de varias vicisitudes, termina na corte do rei Marc e aparece como un cazador un falconeiro, non sei como se dice en portugués, un dos cazadores con falcóns, e aparece experto, e tamén experto en tocar a lira, a arpa. Un dos símbolos de Tristán é a arpa, precisamente. E tocar canções, interpretar canções. Entón o rei fica, vamos, tan entusiasmado con esta personaxe que finalmente é o seu sobrino, e se entera depois que ele non quere ter fillos, para que un herói e unha personaxe de tan divino, porque é considerado divino en beleza, divino en virtude, divino en, non sei, en coraxe, ainda cando já era un adolescente, que ele quere non ter fillos para poder facer rei, que o seu sobrino sella o rei de Cornualles. Mas ele non quere, ele diz que ele o que quere é servir ao seu rei, que é o rei Marc, e que nunha das versões, pois noutra das versões o rei Marc aparece como un grande tirano, mas na de Bédier, no? E que ele va facer os cortesáns dele e os nobres que o rodean,
dice que ten que ter fillos, ten que continuar a súa realeza. El dice que quere ser que seja Tristán, quien mas os enemigos de Tristán, que há varios enemigos pelas súas grandes virtudes e era moitos ciúmes, pois consiguen que o rei teña que casarse, ¿no? E entón o rei pois faz que sea imposible, o sea, que sea imposible encontrar a dama que el quer para que desta maneira non teña que casarse e Tristán posa ser o seu heredero natural e non o fillo da reina, que sería dos dois. E há unha escena belísima na obra onde aparece creo que unha anduriña ou un rusiñol que está a voar, entra na sala do palacio do rei con un cabelo de oro de Isolda, porque Isolda sempre é representada de cabelos de oro. O sea, loura. E diz, moito ben, eu quero casarme con esta muller. Claro, en principio unha tarefa imposible, mas o propio Tristán recoñece nela o cabelo de Isolda, que ya se tiña encontrado con ela, e va a Irlanda, ela era a filla do rei, va a Irlanda a casarse con, o sea, tras ser conquistada por nomeação a Isolda. Mas vamos un pouco antes de iso. Antes desa cena, cando era moito joven, Tristán, ele se enfrenta a un gigante que era quien enviaba a Irlanda a Cornualles como tributario. Entón, era un tributo que tiña que ser en metal, depois en prata, depois en oro, depois en doncelas. Son tributos destos infames e inaceptável, mas ninguén se atrevía a lutar contra o rei de Irlanda ou a lutar, como se facía nesa época, nunha justa de Deus con este gigante que era este Morold. E el desafía a todos os cabaleros do reino e todos baixan a cabeza. E Tristán diz que o va a enfrentar. O enfrenta nunha illa deserta, este Morold, cando ele era un adolescente, nada máis. E durante todo un día están a lutar e finalmente o mata, Tristán o vence a Morold, con o cual ya non necesitan pagar o tributo anual que pagaban aínda de xómens e que eran como que se convertían en escravos, ¿no? na corte do rei de Irlanda. Mas ele fica ferido de unha forma tan que non cura. O sea, tentan curar de todas as maneiras, mas a ferida destila veneno e está nun estado quasi de morte durante semanas. Isto, vamos a facer un paréntesis, Tristán é o prototipo de caballero victorioso máis ferido. O sea, é victorioso en quasi todo, mas sempre fica ferido. O sea, é un pouco a armonía por oposición. O sea, se vence, mas se vence con dor, se vence con feridas. Non é unha victoria límpida de un Galahad, ¿no? Por exemplo, que non ten nunca ninguna ferida, vence en todo. O sea, símbolo da experiencia humana, ¿no? Nos vencemos cando vencemos, mas venzamos ou non, é moito difícil que fiquemos sin feridas. As feridas son o que van formando a experiencia. Esa é unha das características dele. Ele aparece ferido na mitad da súa vida. O sea, é ferido varias veces e está a punto de morrer e en un estado de quasi morte durante períodos moito longos. Entón, el fica ferido, non saben que facer os médicos do rei Marc, e el diz que o poñan nunha barca sin remos, ni velas, e o deixen nas aguas do mar. Entón, estas aguas o levan, só con unha arpa, o levan a Irlanda. Aí comeza unha escena divina, literariamente, que cando comenzan a ouvir os de Irlanda as músicas lamentosas de Tristán na barca sin remos que estaba bogando no mar junto das súas praias. Entón aí chega onde é recollido por Isolda e Isolda, sin saber quién é ele, o cura. Fica curado e depois retorna curado, el se põe outro nome que Tantris, muda Tristán por Tantris e volta de novo a Cornualles, é a primeira vez. E entón aí ya ele coñecía a medicina curativa de Isolda. Isolda tiña ficado enamorada de él en cuanto estaba a curar, mas ele ten que retornar ao seu reino e de novo a viaxe para conquistar a Isolda en nome do rei Marc e depois. Entón, como ele sabía que ese cabelo louro era
precisamente de Isolda, pues volta de novo a Irlanda como un barco de comerciantes inicialmente, mas consigue vencer a un dragón que estaba a asesinar a cabaleiros, estaba a matar, a destruir a cabaleiros e non deixaba entrar nas portas da cidade, ele se puña numa porta da cidade cando quería e non deixaba entrar a ninguén ni sair e devoraba a todos que o quisesen e consigue vencer a ese dragón que ningún outro cabaleiro tiña conseguido na Irlanda e o premio era a casarse con a filla do rei, con Isolda. Entón, el conquista o dereito a casarse con a filla do rei. E como Isolda recoñece nela a persoa que tiña curado e antes aínda, cando el luta contra o dragón, fica ferido e Isolda de novo o cura. Isolda parece como unha maga feitixera, como unha maga médica. E a reña de Irlanda máis. A reña de Irlanda, especialmente na obra wagneriana, parece quasi como se fose, un encarnazado da propia magía, ¿no? Como se fose, non sei, no Señor dos Anéis, esta dama de Lothlórien, ¿no? Algo semellante. E cando esta segunda vez o va a curar como resultado da luta contra o dragón, ve que a ferida que el tiña era igual a ferida da espada, o sea, tiña a mesma forma, o sea, tiña ficado no que el levaba a espada de Tristan, cando tiña lutado contra Morold, se tiña fragmentado un pouco, e no cráneo de Morold, que foi entregue ao reino de Irlanda, o cráneo levaba unha parte da espada de Tristan, un fragmento, e ve que ese fragmento encaixa exactamente, e ela tiña guardado nun relicario, e ve que encaixa perfectamente no relicario con a espada de Tristan. Entón, claro, se dá conta, ela estaba prometida a Morold, Isolda, era sobrina de Morold, estaba prometida a él, era o grande heroi irlandés, e claro, sente un desexo, unha necesidade de vengar a ofensa, e pega a espada de Tristan e tenta matar a Tristan. Mas no momento que olla a luz e a bondad e o sorriso, quasi como que esperaba a morte de Tristan, ve que non pode, que ela non pode matar a Tristan e desa espada. O sea, hai unha especie como de feitixo, de estar fadado, de destino, que impede que Isolda, pues, facendo o que era propio naquela época, que era a venganza, unha forma da justicia natural, pues non pode, simplemente non pode. Entón, cede ao poder do amor e fica máis namorada aínda. Claro, cando se entera depois na corte, diante do rei de Irlanda, que na realidad ele estaba a conquistar a Isolda para o rei Mark, o sea, non para él, porque ela cede ao amor de Tristan e non pode facer justicia, e o cura dúas veces, mas cando se entera de que na realidad é para ser levada quasi como trofeo ante o reino enemigo, que era o reino de Cornualles, ante o rei Mark, ela fica na rebelión completa e cando é levada no barco, el leva un filtro, son dois filtros teóricamente, un de morte e outro filtro de amor, que leva nunha caixa entregada pela súa mãe, a reina, e nun momento dado, pues, dice a Tristán si non quere beber no copo da redención con ele. Da redención de que ela tiña salvo dúas veces a Tristan e había unha dívida de sangue e tiña executado, claro, en un torneo, mas tiña matado a su prometido, que era Morold. E en diferentes versos, por exemplo, na de Wagner, alcanza unha intensidad dramática, verdaderamente. Ela ofrece o copo, o cáliz, un dos símbolos de Tristán e Isolda, o cáliz da vida e da morte, ofrece o cáliz para beber juntos na expiación. Claro, Tristán sabe que o contido do cáliz é a morte, é un veneno, van a morrer juntos. E además non pode negarse, no sentido de que si ele se nega, ela se suicida, e se suicida va a levar o cabaleiro que iba designado por Mark pelo rei para traer a Isolda, e Isolda morre no percurso. Eso é inaceptable, claro.
E então ele, pois, por un lado, porque, en certo modo, recoñece ese destino que os une aos dois para morrer juntos, e, por outro lado, pela dívida de sangue que tiña con ela, e que tiña sido curado por ela 2 veces e saído da morte 2 veces gracias a ela, chega un momento que ela aceita. Dice, muito ben, acepto que bebamos juntos dese cáliz sabendo que ia ser o cáliz da morte. E cando non beber juntos, pues resulta que a servidora de Isolda tiña mudado ese elixir de morte por un elixir de amor fatal, mas tan fatal que é imposible fugir dese encantamento que na realidad ya estaba, porque les estaban completamente enamorados os dois, mas se eso unes, mas estaban enamorados, mas podían dominarse en virtud do destino, en virtud do seu deber, dos seus deberes recíprocos, ¿no? Ela ia ser reina, ela ia ser servidor de ela e do rei, como cabaleiro. Mas ya con este filtro que deixa de ser morte e se converte en filtro do amor, pues fican completamente... Na obra literaria, na obra de Wagner, se funde en un abrazo. Na obra de Verdier, directamente están 3 días terriblemente desesperados tentando fugir de esa fuerza que os une, hasta que llega un momento que no pueden directamente fugir y unirse, y se unen. Nunca fica claro si esa unión es sexual o no es sexual. Digo porque siempre están las voces y el pensamiento de será... Y a obra es suficientemente ambigua, tanto a obra literaria como a obra de Wagner, como para que fique en una especie como de espello y cada uno que piense o que quiera. Más ambigüedad literaria que se consigue en el texto de Verdier es simplemente sublime, como consiguen esa... Por ejemplo, en una escena donde ellos están no bosque, Tristán e Isolda, porque fuyeron do reino, porque quisieron quemar a Isolda y asesinar a Tristán por infidelidad, por adulterio, fuyen ao bosque e nun momento dado o rei os encontra os dois a viver nunha cabaña e están besándose, están abrazados, mas está a espada de Tristán no meio dos dois, que eso era un símbolo de castidad. Aparece tamén en Lancelot e Ginebra. A espada no meio significaba que non había relación sexual. Entón, o propio rei fica moito perturbado, porque en certo modo iba a castigar aos dois, alguén tiña encontrado no bosque e tiña dito a ele onde que estaban, mas aí fica outra vez a pensar que Tristán é o herói perfecto. De facto, a dúbida do rei Marque era se era o herói perfecto ou era un adúltero. Mas fica esa ambigüedad. Ben, despois de beber no cáliz, é un encantamento fatal, terrible, e claro, fican perturbadísimos, e a partir dese momento, cando ela é nomeada reina de Cornualles, e ele é o primer caballero e está na corte e vive na corte e pues sempre que pode está con ela e se deitan juntos e até que os propios enemigos de Tristán pues, se dan conta do que está a facer, dicen ao rei, ainda envenenan, ¿no? Sobre o sentido, o rei non pode acreditar porque Tristán é o perfecto caballero, e mas chega un momento onde poen a proba, superan as probas porque há moitas son suficientemente inteligentes para evitar as armadillas que trazan contra ele, mas nun momento determinado ya se considera, o sea, o rei considera que deben ser penados con a morte os dois por adulterio. E aí, pues, tentan, por un lado, levar a Tristán, executar a Tristán, e nun momento en que ele pues, va a ser executado, pide entrar nunha ermita que tiña só unha porta de entrada e daba a un acantilado e a morte era segura e ele se lanza desde esa janela a unha morte segura, mas non morre, non morre e fica na agua e con lama, además que non pode moverse quasi, mas consigue sobreviver e depois salva a Isolda. Isolda, na versión literaria de Verdier, pues va a ser quemada, todo o povo intercede para que non seja quemada, todos os nobres sectos enemigos de Tristán, porque era imposible que fose pecaminoso o seu amor, e ainda así non consiguen, máis a máis na que só fican nas obras originais, porque é de un realismo terrible, e é un dos símbolos que vamos a analizar hoxe, é que os enemigos de Tristán dicen que a mellor forma de castigar non é quemar, que a morte é rápida,
sino entregar a luxuria de un grupo que había aí que iba a presenciar o ser quemada, como iba a ser quemada, entregar a un grupo de leprosos. Então, a Isolda é entregada a un grupo de leprosos, esa escena ten un dramatismo e un realismo, mas Tristán a salva do bando de leprosos, a salva e a leva ao bosque. E además, el diz agora, eu a salvé, ou seja, o rei a entregou aos leprosos, eu a salvé dos leprosos, Isolda já é miña, somos un para outro. E viven no bosque, inicialmente perseguidos por... Esta versa literaria, a versa wagneriana é moito máis simples. Depois analizamos se acaso a versa wagneriana. Viven no bosque durante varios anos, non poden dormir 2 veces no mismo lugar, porque, claro, há espións que están a tentar en un bosque impenetrable, mas están a tentar procurarlos. E viven, pues, un pouco como Rama e Sita no Ramayana. E, de facto, há moitas historias semellantes, moitas cenas entre o Ramayana e a historia de Tristán, que é curioso tamén. Só que, claro, as vestimentas van ficando cada vez máis destruídas, sobre comida non há problema, mas son todo inconvenientes. Además, non poden estar 2 veces no mesmo sitio, mas eles están felices en medio non sei, dunha vida completamente sin ninguna comodidade, mas amándose o uno ao outro. Mas chega un momento onde a propia Isolda considera que Tristán é un herói que ten que conquistar o mundo, ele é o grande cabaleiro, ¿no? E que ela este ser impedimento das conquistas e das aventuras de Tristán. E Tristán pensa que Isolda non debería viver nunha cabaña e en condicións tan miseráveis e sin servidoras e además pues con as vestes completamente destruidas y completamente magra y que ela merece ser como é unha reina e que no fondo ele non ten feito nada culposo, por eso é ambigua e que na realidad Tristán fugiu porque ia ser executado de forma injusta sin ter sido feito un juízo antes e ela ia ser quemada sin ter feito un juízo antes. Entón, pues, e deciden, a través de intercesado un monje, de ver ao rei e de declarar que eles nunca foron julgados, que eles aceptan ser julgados e explican os elementos da súa inocencia e finalmente o rei, aí é cando se encontran nun bosque e estaban separados pela espada, entón aceita que retorne Isolda e que ele pues, saia do reino, ainda que o rei non quería, mas ele sí, sae do reino e percorre a partir de aí pues, moitos países, incluída Hispania, Portugal, e percorre prácticamente toda Europa ao servicio dos grandes reis e sempre como un caballero perfecto, enamorado, mas claro, con una angustia no corazón, con una tristeza que o devora, porque en certo modo é como se a súa vida e o seu corazón estivese en Isolda e o corazón de Isolda estivese en Tristán, e o tempo non cura iso é... Entón, chega un momento onde ele se dá conta de que varias veces chega ainda perto do Palacio a Cornualles e entra secretamente no castelo e consigue verse de novo con Isolda e estar outra vez en perigo mas outra vez sabendo que unha situación que non se pode soster, outra vez retorna a servir, se faz amigo de un rei, de un príncipe, vencendo que era tributario de outro que era un tirano, o ben se mata o tirano e a su Aragoto, a su grande herói, e libera o reino, libera o castelo, se fase moito amigo de un rei que estaba na Francia, quero lembrar, e aí aparece a personaxe de Isolda das Brancas Maos. E este príncipe quere casar a súa, creo que a irmá dela, a súa irmá, que a Isolda de Brancas Maos, que é unha muller de grandísima beleza, de grande nobreza, de grande sensibilidade, o sea, aparece como unha muller excepcional, mas claro, excepcional, mas na realidad o facto de que aceptase Tristán pensa que ya Isolda non o quere porque eles se usaban para entrar en contacto un con outro un anel de jaspe verde e quien levaba ese anel era o anel de Tristán, pues se facía de mensaxeiro no seu amor, mas como
ela nunca tiña ya preguntado, quizás querendo que Tristán non estivese limitado pelo seu amor, ela se sacrifica e él pensa que ya Isolda no o quere, pues decide casarse con Isolda das Brancas Maus. Además, o nome de Isolda lembra a súa amada, mas casase con ela, mas él non pode amar a ninguén máis e non ten relacións sexuais. Na noite do casamento, ele propio diz que tiña feito un juramento de que durante un ano, pues que non podría, na noite de boda, total que pues a pobre fica pues tamén moito confundida a Isolda das Brancas Maus, mas nesto ele consigue retornar de novo a Cornualles, conta toda a historia. A muller se queixa nun momento determinado, Isolda das Brancas Maus, a unha escena moito simpática do romance, onde estaban a cabalgar juntos e unha lama salta cando o cabalo pisa a lama e mancha a veste de Isolda das Brancas Maus e ela comeza a rir e comeza a dizer que o barro, a lama, tiña sido máis audaz que Tristán con respecto dela. Claro, aí se entera o irmão dela que non quería contar con ela e fica moito perturbado, aínda desafía a Tristán a morte, a un duelo, de como se tiña casado con ela e o casamento non tiña consumado por culpa dele. E entón aí Tristán conta toda a historia das súas desventuras, do seu amorío con Isolda, do fado, do destino que facía a ele imposible amar a ninguén máis. E ele fica tan espantado con as aventuras de Tristán que aínda se decide ayudar a ele para retornar de novo ao castelo de Cornualles e ver a Isolda. E chegan lá e outra vez comeza a ver todas as noites a Isolda e bueno, até que nun momento dado el é ferido consiguen matar, está unha escena moito importante na obra de Tristán, é Melot é o amigo falso de Tristán que na realidad está a envenenar a mente do rei e está a facer ver que ele é adúltero e que, en fin, é o grande enemigo, é Melot, mas na obra literaria son os 4 enemigos do amor e os 4 morren de forma terrible e además poden ser vencidos e mortos porque están a ser falsos. Na mentalidade medieval, o facto de ser un caballero falso e querer, a través da tua falsidade, o querer matar a outro caballero e de forma innobre, non con un desafío, era suficiente para ser executado. O sea, para que outro caballero dixese, muito ben, pues ahora me voy a encontrar contigo e te voy, ya que tú me quieres matar, yo te mato a ti. Entón, os 4 enemigos do amor de Tristán e Isolda, que son como as 4 direccións do espazo, morren de forma completamente infame en diferentes momentos da obra, e é curioso porque cada un deles morre de forma diferente, como se fosen os 4 elementos, terra, agua, ar, fogo. Un deles morre pela espada, outro enterrado nunha raíz con un golpe, simplemente se dá un golpe e fica nun oco da terra que tiña ficado dun árbore que tiña caído. Outro morre por unha flecha, cando quería ver os amores de Tristán e Isolda, se entera Tristán no momento que quere ver os seus amores e pelo buraco en que está a querer ver os seus amores, que estaba longe, el lanza unha flecha e esa flecha entra nun ollo do traidor e o mata. E outro morre na agua, o sea, pela agua, uno pela espada, pela flecha, na terra e outro na agua. Nun momento determinado, Isolda quere reclamar que ela é, porque o pobo e os nobres, máis que o pobo, enemigos de Tristán, queren facer ver que ela non é pura, que ela teve amores adúlteros con Tristán. No libro non fica claro si foi así ou non, mas entón ela decide unha estratagema. Toda a obra de Tristán e Isolda está cheia de estratagemas dos dois. O sea, ela aparece como un caballero namorado, músico, que é capaz de entoar todas as voces da natureza, mas tamén que é capaz de facer transformações tipo como Krishna na India. O sea, de grandes estratagemas, idear estratagemas. Entón, idean unha estratagema juntos, pelo cual ela diz que ya está farta de... que ela quere reclamar a súa pureza, e había un ritual naquela época, que espantoso ritual, onde ela primeiro convoca a todos os cabaleros da corte do rei Arturo, porque era, aínda que o reino de Cornualles non era devedor, ou si era, mas non pertencía ao rei Arturo, era limítrofe,
mas o rei Arturo e sus caballeros eran garantía de que aquilo que se fixese nese momento era justo. Entón chaman a Arturo e os seus caballeiros no limite, na fronteira dos dois reinos, ten que atravesar un río que o diferenciaba, e ela dis que se va a someter a un ritual pelo cual ten que entrar a mao nun forno que estaba a arder, pegar unha espada, non sei se era unha lanza, unha espada ou algo de metal que estaba ao vermello, ao rubro, pegar nele e dar 7 pasos, pegado nele, na mao, e depois soltar e ensinar as maos e demostrar que non tiña sido quemada. Entón, mas antes facía un juramento. Entón, ela fase un juramento, mas antes desto, ela para pasar ao río faz unha estratagema con Tristán de que el se vista de peregrino e aparece con unha capa, con unha veste de monje, de peregrino, toda cuberta de conchas, de vieiras, non? Como os peregrinos de Santiago, mas ele é Tristán. Entón, para atravesar o río, ten que ser, ela diz que non pode ser nunha barca, entón é nos brazos de Tristán, vestido de monje, que ela atravesa o río, e, cando faz o juramento, diz: eu juro ante Deus que nunca esteve nos brazos de ningún homen, salvo do rei e deste peregrino agora, e deste peregrino que me ten acollido para pasar o río. Depois dese juramento, ela mete a mao no forno, pega o metal que está quasi fundido e dá os 7 pasos, deixa o metal, ensina as maos, creo que era con as 2 maos, e é inocente, non? O sea, fica salva. No fundo, unha forma de dizer, por un lado, que Deus aprobaba os amores, era destino, os amores de Tristán e Isolda, e por outro lado, unha estratagema onde ela faz un juramento e ela cumpliu ese juramento. Tiña se deitado con o rei e tiña se deitado con o cual nunca teve relaxado, esteve nos brazos del, mas sen relaxado, e depois con ese peregrino que era Tristán. Bon, nunha destas historias colaterais, ele ten que sair de novo de Cornualles, Tristán, e é ferido, e nesa ferida ele está, e a ferida no cura, e ele está a morrer pela ferida, e nese momento cando ele pide ao príncipe ao cual servía e ao seu amigo íntimo que comunique antes desa cena, disculpen un pouco, estou a reconstruir de memoria, antes desa cena, nun momento onde ele dubida que Isolda a quere e Isolda pensa que el se tiña esquecido de ela, e nun momento determinado a convencen como para que faça ver que Tristán ya non a quería porque se tiña casado con Isolda das Brancas Maos, ela se entera e se tentan encontrar nun bosque, mas ela o rejeita de forma terrible a Tristán, e Tristán fica con un sufrimento enorme por ser rejeitado por Isolda. Entón, para ele de novo reconstruir o amor con ela, se faz pasar, esa é unha escena tamén magistral literariamente, se faz pasar por un loco, se veste de loco, se transforma nun loco. Ainda no libro diz que usa unha serie de ungüentos para desfigurar o seu rostro e que fique realmente como un loco desfigurado, medio leproso, loco, mas completamente desfigurado, e entra no palacio, conversa con o rei, conversa con os cortesanos, os dan paos, e comeza a dormir e o deixan dormir no propio, perto da cámara real, debaixo dunhas escadas como un can, mas se faz ver e recoñecer, que esa escena tamén é sublime no libro, por Isolda, que inicialmente non recoñecía, e aínda que el dicía que era Tristán, non recoñecía, e ten que ser o can de Tristán quien o recoñece, porque ela non o recoñece. Só cando recoñece o can, un pouco como a escena da Odiseia, só cando recoñece o can é cando recoñece Isolda que ele, e a partir de aí ele comeza a viver no palacio como un mendigo loco, e consigue estar todas as noites de novo con ela, e até que chega un momento que tamén ya non pode ser, e outra vez retorna a Francia e con o príncipe, mas aí fica ferido, é a historia onde ele fica ferido. A ferida non... El sabe que va a morrer, ademais,
Él dice, esta ferida me leva a morte. Entonces, como sabe que va a morrer, pide a Isolda que él llegue diante de él para despedirse, o para que a cure, más una cura, él sabía que iba a morrer, que a cura ia ser a morte, más que pelo menos consiga ver a Isolda. Na versión de Wagner, teóricamente, a presencia de Isolda podría curar a Tristán, mas na versión literaria de Bedier, Tristán sabía que iba a morrer. E, ademais, Isolda soña que un dos símbolos de Tristán que ten no su sello, no su regazo, ten una cabeza de jabalí que está a jorrar sangue, ¿no? Y él sabe que va a morrer, que significa la muerte de Tristán. Un dos símbolos de Tristán. Y faz que o amigo, si retorna con Isolda, porque dicen a Isolda que Isolda decía, cuando tú me ensines o anel verde, o que tú digas que onde teño que ir, eu iré, sella como for. No habrá ni castelo, ni fortaleza, ni impedimento, ni que nada me puede impedir que asista a tu asamada cuando me mandes un mensajero con tu anel. Pero entonces él manda ese mensajero que se veste de comerciante y está a ensinar a él a sedas, y en medio de esas sedas ensina o anel, y a través do anel sabe que o está a reclamar Tristán, que para a última vez, y consigue subir no barco deste príncipe que ia como comerciante. E cando ela chega, pues, según tivese as velas brancas ou pretas, se era branca é que viña Isolda, e se eran pretas é que non consiguió ir. E só que quien ve o barco chegar é Isolda das Brancas Maos, a esposa de Tristán, e como ya tiña sabido que él tiña amores con outra Tristán e estaba unha crisis de ximes terrible, só que estaba a disfrazar esa crisis para que non subese, cando ela ve a barca con as velas brancas, ela diz que tras as velas negras, pretas. E então, aí, Tristán, que estaba a morrer, sente chegar a morte, porque además é imposibilidade de encontrarse con Isolda, e morre. E cando chega Isolda ao castelo, pues se dá conta do ardid que ten sido enganado, además, e diz a ela, a Isolda das Brancas Maos, que ela merece mellor ficar no leito e morrer con Tristán que ela. Entón se deita junto de Tristán, o beija e morre. O sea, no beijo morre. E aí termina a historia de Tristán e Isolda. Unha historia muito, muito bela, literariamente sublime e musicalmente tamén.